Procedemos a revisar a baixa a orde anual que regula o valor de mercado da vivenda a efectos fiscais. Revisión a baixa do 8% no caso de vivendas novas e do 12% no caso de vivendas usadas en aqueles concellos máis dinámicos na evolución dos prezos. E revisión a baixa do 4% nas vivendas usadas no resto de concellos onde hai menos transaccións. Deste xeito, volvemos a actuar con inmediatez para consolidar un sistema que ten vantaxes para a administración e vantaxes para os administrados. No último ano, dado que esta é a segunda revisión a baixa, dos prezos medios para liquidar os tributos na comunidade autónoma, o prezo baixa a efectos fiscais no último ano un 20% de media en vivendas en Galicia desde o punto de vista de pago de impostos de galegos ou do resto de adquirintes de vivendas novas ou usadas na comunidade autónoma. Rebaixa, pois, dun 20% nun ano dos impostos que gravan a transacción de vivendas.